Hola a todos. Hoxe queremos vos presentar esta ferramenta Pinturillo 2 que nos sirve para traballar e gamificar a través de Visual Thinking e favorecer pois a inclusión na aula, así como a atención á diversidade. Neste caso, pois, se nos ocurre que poderíamos traballar pois os conceptos de calquera materia a través do Visual Thinking. Como vedes, temos diferentes posibilidades de idioma para escoller, o cual potencia ainda máis esta ferramenta, e veremos como nos permite ademais facer pois partidas privadas. Neste caso temos un nick, vamos a poner alumnos global, le damos a xogar, vemos como nos abre unha pestana coas posibilidades de diferentes salas, mesa pública, mesa privada, lobby. Se eu coller a mesa privada, pois tería que poñer aquí un código, crear unha sala para xogar cos teus amigos, pois un código, me invento pois a data 2018, lle daríamos a nova mesa e inmediatamente nos abriría o xogo. Aquí temos o número de xogadores que están a espera para xogar, neste caso pois Pantera, e deberíamos pois facer o noso debuxo da Pantera. É certo que neste caso usamos un ratón, co cual é algo máis difícil de facer a nosa Pantera. Vou procurar facer así un pouco rapidinho. Poríamos aquí o nome. Teríamos as instruccións do xogo e teríamos o tempo para poder facer o noso debuxo. Paralelamente, os xogadores que estiven aquí practicando esa partida, pois poderían, neste caso, pois ir adivinhando, poñendo os nomes que vamos a ver agora do que sería a partida. Se rectificamos, vamos a ver, sí, e vamos a crear ahora, vamos a xogar unha mesa pública. Aquí vemos os xogadores, 1, 2, 3, 4, 5, nos seguimos a 5, espero o seguinte turno, e esperamos ao debuxo do noso compañero rival, que aí empeza. Pois nós deberíamos escribir no noso turno, pois, o que consideramos que está a debuxar, neste caso, pois, José Mico, que é o número 1. Aquí na dereita veremos as respostas, como está facendo as respostas. Vamos a ver se nos permite facer un, vamos a poner cerveza. Cafetera. Venga, aquí sale un ganador, Player Mechi, 191 puntos, 5 aciertos, BTS, 7 aciertos. Ben, o problema que decíamos antes é que decíamos na nosa entrada é que cando un xoga pois se atopa con este tipo de tonterías e de aspectos que debemos evitar para xogar nunha aula. De aí o bo que Pinturillo permita facer pois neste caso un xogo privado, un xogo local. Bueno, nada máis, deixámoslo aquí. E simplemente pois animarvos, aquí temos unha terceira posibilidade de lobby,
que é verdad que ainda non indagamos, e polo que se ve son diferentes grupos de mesas no que un podría entrar para poder xogar. Ben, o máis recomendable neste caso é mesa privada, insisto, podemos crear a nosa propia mesa, con o noso código, co cual podrían entrar, aquí temos mesa número non sei que, código, pois o que nos demos a nosos alumnos, e eles mesmos podrían entrar para poder participar nesta partida. Deixámoslo aquí e esperamos que vos resultara interesante esta entrada. Un saúdo.